Lingüística co galego comeza dende hai 3 meses, que é cando falo, ata o ano pasado prácticamente falaba castelán con todo o mundo, e desde ese momento empecé a cambiar o idioma por cuestións persoais, máis ou menos. É algo que nunca entendí moi ben, porque na miña casa os meus pais sempre falaron en galego, os dous. Sin embargo, eu e as miñas irmás falamos en castelán, supoño que tamén por influencia do resto da familia, da televisión, do colexio tamén. E con 16 anos dixen, e por que teño que falar así a medias? A medio camiño entre unha cousa e a outra, e empecé a falar solo galego. E claro, bueno, se tivo os míticos choques no instituto, na universidade non, pero sobre todo no instituto Marín foi, en plan, a única rapaza que falaba en galego do instituto era eu, pero bueno. Os meus amigos que falan castelán, aínda que tente falar galego, non me sai, porque son 7 persoas a falar en castelán, faiseche moi difícil falar en galego. Cos meus pais falan castelán. É dicir, fago esforzos, hai veces que falo en galego, pero criei-me sempre así, é difícil. Teño o propósito para o próximo ano de pasar a falar en galego con eles. Estou nun ano de transición, quería que no 2008 falar completamente galego, ser monolingüe, pero é dicir, é moi difícil, telo que ir plantexando pois máis ou menos por obxectivos. Este é o meu piso, é o mítico piso de Santiago Cutre, polo que cobran moito. Este é o salón, estes son os meus compañeros máis a miña moza. Íamos continuar, que teña unha parte que fixamos outro día. Onde quedáramos? Non lides cos armaduras. É difícil dormir coa armadura. Os meus compañeros de piso, dous deles son galegofalantes, a mesma fonética preciosa, e outro é castelánfalante. Ainda que non o confesara, ás veces ten falado comigo en galego. Eu prefiero que falen o que lle saia a él para que sea unha conversación cómoda e que non esteas sempre pendiente do que fala a outra persona, tanto ten o que falemos con tal de que nos entendamos. Sí, que tamén está ben que intenten aprender ou se esforcen por falar o galego, non? Sí, pero non como unha imposición, senón como algo que che ven. Claro, pero se o fan é por voluntad propia, non creo que hai alguén aí detrás, fala galego, fala. Pero ti que prefires, que eu intente falar en galego ou que hable como sempre en castellano? Tiro, non intentes. Eu prefiero en castelán. Porque, joder, hablo mucho máis rápido. Claro. Entendémonos e todo. Cando saímos, depende. Cando é para ligar, pois se a chavala fala castelán, pois nos adaptámonos e falamos castelán. E senón, pois galego, sempre dá así un puntiño de... Eu cando coñecín a Eva, eu coñecína falando en galego, despois entreime que ela realmente era castelán falante. E que iso para coñecerme comezou a falar en galego e dende que saímos sempre fala en galego. Comigo, co resto da xente diferente. Se é xente coa que estou acostumada a falar antes en castelán, pois falo en castelán, pero, por exemplo, cos seus amigos, que os coñecín xunto con el, pois falo en galego. Despois cos súas amigas, que tamén falan en galego, non sei por qué, pero está acostumada a falar en castelán. Joe, iso, que xa dende que os coñecín, cando estaba en primeiro así, falaba en castelán, pois saben falar en castelán con elas. Véxeme moi difícil falar en galego. Non, pero sí que me critica moito, porque a mellor digo mechero, dime chisqueiro, ou así... Non minta, non che digo mal, Tamén a mí gustame que me corrixan, Eu pido xente que me corrixa ou non. Sí, gustache, pero non a todo mundo lle gusta, o que sei. Pois eu tamén a veces digolle a Fer, cando falo con el, pois que me parece que é un pouco así como artificial, porque o fala tan normativo que utiliza ás veces palabras que non adoitas decir normalmente, non sei. Como me adoitas decir ti? Non sei, pero tamén depende da situación, non é mesmo estar falando na casa así entre amigos tal que se estás aí nun acto institucional ou o que sexa. Eu falo como se estivera nun acto institucional. Ás veces sí, Tamén te pases. É un tópico que os neofalantes sexan todos nacionalistas. É verdade que moitas veces un impulsor de converterse en neofalante é militar ou tomar contacto, por exemplo, aquí en Santiago, con certos momentos políticos. Pero non é absoluto, é dicir... Eu coñezo xente neofalante que pasa a falar en galego sempre por contacto lingüístico, porque no seu ambiente, por exemplo, chegar en Santiago decátase de que todo o mundo na súa pensión ou onde vive fala galego, e topa máis fácil. Pois o mellor consello que se lle pode dar a alguén que queira pasar do castelano ao galego, que queira converterse en neofalante, é que perda a vergoña. É dicir, que non é un delito, que cando comezas a falar e metes verbos compostos co verbo haber ou non distingues as vogais ou non tes vocabulario,
non é un problema, non é algo malo, non che vai a sinalar co dedo, e quen che asinale co dedo non ten razóns para facelo. Simplemente tira para diante, descubrirás que hai moita xente no teu entorno que fala galego e que é moito máis sinxelo. Se eu puiden dar ese paso, pode dar calquera. Realmente son dos que penso que o galego normativo é un tanto artificioso. Artificial, é dicir, eu para falalo non me... pareceme casi, pues, artificial. Que é pouco natural, que é demasiado... é como... a veces pareceme que se crearon outra lingua. Pois, ás veces, parece portugués, máis que galego. Está ben, pero... pa aquí imos falar unha cousa que non sale de nós. Ninguén protesta porque a norma do castelán sexa artificiosa, de feito é. Moi pouca xente na meseta distingue entre o xeito directo e o xeito indirecto ou fai as terminacións en ado. Pois o mesmo pasa coa norma oficial do galego. Tamén tens que tender a recuperar determinadas palabras que están perdidas. Eu iso sí que o vexo positivo, por exemplo, eu antes non dicía por exemplo, pero xa o cambiei fai moito tempo. Eu tamén, foi dende que fun a estudiar a Santiago. Ahora tento dicir, por exemplo, é que se quizás é unha das primeiras coletillas que cambian, non sei por qué. Antes decía viernes, ahora xa sempre digo venres, mércores, xoves. Fano engorroso, fano como que en canto a gramática e a escribilo normativamente, que a xente o colle con desgana, porque o están cambiando cada certo tempo a normativa, entonces pois xa non sabes que si o que aprendiches está ben, non sabes si poñer a segunda forma do artigo, si poñer a outra. Entonces non creo que beneficie para nada. O galego agora é como se estuvera volvendo a empezar, desde que estuvo prohibido e todo. Entón, claro, pareceme normal, tamén os demais idiomas tuveron que logo moitos cambios desde que empezaron. E o galego, como tuvo moitos anos nos que non se utilizou e estuvo moi mal, pareceme lógico que tamén logo tiña que haber tantos cambios. E se unha persona quere aprender o galego, pois ten que ter un tipo de galego que aprender. Precisas dunha norma culta para fixar a lingua, para darlle unha dimensión non superior, pero sí formal. Outra cousa é o que fale a xente. Persoalmente, eu preferiría que a norma estándar se puidese achegar máis ao portugués, simplemente por unha cuestión económica, non? Cai de cabeza que nunha comunidade tan ampla como a lusofonía, onde o galego se pode integrar perfectamente, cando non está integrado para nada, cun estándar máis achegado ao portugués, a calquera persoa que tivese o dominio do galego podería ter, pois a nivel laboral, a nivel persoal, podería ter unha expansión brutal por todo o mundo, non? A unha comunidade que supoño que será, pois, se non a cuarta ou a quinta do mundo en falantes, non? Que é a comunidade lusófona. Aboa, que comían antes os cativos nesta casa? O que sempre comeron os cativos. Como a que? Pois cousas boas e naturais, pan, aceite, queixo... Daquela comían pizza? As cousas boas non cambian. Pois os nenes tampouco. Casa Terradillas. Só sabemos facer as cousas boas. Grazas, tapón. Que hora é? Son as... Agora con Nesquik poderás conseguir 4 auténticos reloxos Pokémon. Son los Phillies, tus ponis más bonitos, son suaves, vienen en sobre sorpresa y 28 diferentes caben en tu corazón. Phillies de Simba. Rapaces, que pasa co OK? O que pasa é que agora con OK podes gañar centos de Nintendos DS Life e xogos de Shin-Chan. Xa están a esperarte, OK? Se queres aprender xeografía... Vai da Argentina hai que ir pola costa. Por onde vas ir? Pola costa. Das máis volta para a mellor carretera. Ou meteoroloxía... E onde está o anticiclón das Azores? Tío, está ao lado de Miami. Así lle chove aos fillos de Julio. Faino cos mellores mestres. Pasan cousas desagradables. Da carreira de médico, aínda me faltan 5. 5 asignaturas. 5 anos para acabar con... O show dos tonechos en directo. Oxa a noite, na Galega. Este é bobo. É bobo, pero bobo! Macho! Eu un día vou quedar parvo. É por qué? Pois cobrábamos por ti.